Imos entrar de cheo nunha das historias corporativas máis tolas que saíron de China nos últimos anos. A ver, imaginade por un momento coller o móvil, abrir unha aplicación supermoderna e pedir un café. A transacción é instantánea, o servidor rexistra, todo perfecto, non? Pero, e se ese café, o leite e os propios grans en realidade só existisen como liñas de código nun ordenador? Pois hoxe imos desgranar exactamente iso nesta análise. Imos ver que pasa cando un imperio financeiro xigantesco se construí sobre un espellismo digital, esquecendo por completo a dura e poirenta realidade física dun almacén de logística. Arrancamos. 300 millóns de dólares. Parádevos a pensalo un segundo. Non estamos a falar dun despiste calquera nunha folla de cálculo, nin dun palé que se perdeu por aí. Non. Estamos a falar do custo abrallante de ignorar por completo a realidade física. Para poñelo un pouco en perspectiva, 300 millóns en grans de café e suministracións darían para encher ata arriba decenas de centros de distribución enormes. Seríamos testemuñas de frotas enteiras de camións movendo mercadoría a diario. Pero claro, toda esa logística masiva era, puro conto, totalmente inventada. Esta cifra é o valor real da fraude contable que sacudiu os mercados no ano 2020 e que nos demostra que as mentiras digitais poden sair moi caras na vida real. Sección 1. O espellismo de Looking. A gran farsa millonaria. Para entender como se chegou a este punto, hai que poñerse un pouco en contexto. Luckin Coffee era a absoluta estrela do momento, o milagre tecnolóxico que viña para esmagar os xigantes occidentais do café en China. Chegaron a cotizar no Nasdaq cunhas valoracións de miles de millóns. A empresa vendía unha imaxe de crecemento imparable, sen límites, pero un método para fabricar todo este éxito era increíble, de verdade. Básicamente creaban contas corporativas falsas que compraban vales de café a esgalla. Así, a aplicación rexistraba miles de pedidos por hora. Cafés que, literalmente, ninguén recollía nin bebía. E que pasa? Pois que o sistema informático, ao creer que se estaban a vender millóns de cuncas, empezaba a xerar automáticamente ordes de compra masivas de leite, vasos, grans. O software estaba absolutamente convencido de que o negocio iba como un tiro. Sección 2. O almacén fantasma. O lugar onde se materializa a fraude. E xusto aquí é onde a nosa historia deixa atrás os servidores brillantes e bate de fronte coa crúa realidade industrial. Porque claro, cando o teu sistema inventa vendas millonarias, o departamento de logística ten que inventar os ingredientes físicos para xustificalas, non? Así é como nace a tolería do almacén fantasma. O contraste la para chorar. Por unha banda, o inventario digital botaba fume, rexistros de entradas, saídas, bases de datos que che decían que os almacéns estaban a reventar de sacos de café de primeira calidade. Pero o mundo real, era fantasmagórico. Chegaron a alugar naves industriais enormes e completamente baleiras só para ter un enderezo que poñer nos papéis. Entrabas alí e non había palés, non había xente traballando, nada, só andéis baleiros, moito eco e pó. Era unha desconexión total e absoluta. Un ordenador berrando, temos toneladas de produto, mentres no andel non había nin un mísero gran de café. Agora ben, estaredas a pensar, como rayos se oculta un almacén baleiro ás inspeccións? Porque a logística ten unhas regras moi estrictas e os controles físicos son sagrados. Pois mirade, para manter esta ilusión trimestre tras trimestre, montaron un esquema que parecía sacado dunha película de atracos de Hollywood. Os responsables saboteaban os controles a mantenta. As anécdotas da investigación son incribles. Por exemplo, falsificaban albarás de entrega en papel e logo manchábanos de grasa a propósito para que parecesen vellos e moi usados. E a mellor de todas, cando lles avisaban de que ia haber unha inspección, os defraudadores metían o pouco café real que tiñan nun único camión e ían dorrendo dun almacén a outro xusto antes de que chegasen os auditores. Literalmente facían pasar o mismo lote de café por inventario novo en distintos sitios. Era un xogo de trileiros a escala industrial para tapar a nada máis absoluta. Sección 3. Auditoría forense. A procura da verdade. Obviamente, unha logística baseada en camións fantasma dando voltas non se pode soster para sempre. As sospeitas empezaron a asomar e aí foi cando entrou a auditoría forense independente. Usaron unha técnica implacable, a verificación a tres bandas. Basicamente, cruzaron tres cousas, o inventario informático, o físico e os fluxos de diñeiro no banco. E ollo, que os auditores non quedaron sentadiños mirando Exceles, que fóronse á rúa. Puxéronse fora das cafeterías con contadores manuais deses de facer clic, contando cada persoa real que entraba pola porta. E adiviñade, o tráfico da rúa non cadraba para nada coas vendas astronómicas da aplicación. Para rematar, ao revisar as contas bancarias, viron que os cartos das compras masivas simplemente daban voltas en círculo entre empresas pantalla. Nin había movimento real de cartos, nin movimento real de café. Sección 4. A verdade revelada.
as consecuencias da fraude. Cando a auditoría sacou todo isto á luz, imaxinade, o castelo de naipes financeiro esborrallouse nun abrir e pechar de ollos. As accións fuéronse a pique, botaron a directiva fulminantemente e choveron multas catastróficas. E, loxísticamente falando, este desastre converteuse no caso de estudo definitivo para entender un concepto innegociable, a desviación de inventario. A ver, para calquera xefe de almacén, unha desviación normal é cando o ordenador di que tes 100 cuncas, pero ao contarnos andeis hai 99, porque, non sei, unha rompeu no transporte. É unha marxe de erro inana. Pero no caso de Looking, a desviación era casi do 100%. O ordenador dicía, temos millóns, e a realidade dicía, tedes cero. É a proba suprema de que a discrepancia entre a teoría do sistema e a asistencia física xamais se pode ignorar sen consecuencias fatais. Sección 5. O futuro do control. Novos estándares para a industria. Claro, despois de semellante desastre, todo o sector loxístico mundial tomou nota e tivo que replantexarse como xestionar a información. Hoxe en día, o cerebro de todo é o Sistema de Xestión de Almacéns, ou SGA. Estamos a falar de software carísimo e avanzadísimo, lectores de códigos de barras, etiquetas de radiofrecuencia que rastrexan cada movimento ao segundo, básculas automáticas para os pales, unha pasada. Pero, e esta é a gran lección aprendida, cualquier SGA é cego. Un algoritmo non ten ollos. O software por sí solo non pode evitar que che mintan se a información que lle metes non está super ancorada á realidade. E para eso fai falta xente real, honesta, facendo verificación rigorosas no propio terreno. Para que un almacén fantasma non volva a ocurrir nunca máis, as solucións post-escándalo son durísimas. Primeiro, trazabilidade absoluta. Un SGA moderno ten que saber rastrexar un saco de café dende o porto de orixe ata o andel exacto onde está pousado. Segundo, control cruzado e independiente. A persoa que autoriza comprar a mercadoría non pode ser, baixo ningún concepto, a mesma persoa que a conta logo no almacén. Terceiro, as auditorías físicas estrictas. E a máis impactante de todas, as inspeccións sorpresa. Falamos de inspectores externos que, de súpeto, preséntanse ás 3 da mañá nun centro de distribución, bloquean as portas e poñense a contar caixas. Aí ya non tes tempo de alugar un camión para mover inventario falso. O tes ou non o tes. Búscase crear un contorno onde manter a mentira loxística sexa técnicamente imposible. Así que, despois de todo o que analizamos hoxe, quédanos unha pregunta supervital para calquera negocio. Si un algoritmo ultramoderno e carísimo nos di que estamos forrados de inventario vendas, pero logo imos ao noso almacén e os andéis de aceiro están baleros e cheos de pó, cal das dúas realidades é a que dirixe o noso negocio de verdade? A resposta creo que bastante clara. A tecnoloxía sempre será unha ferramenta xenial para xestionar e prever, pero poder tocar, ver e contar físicamente o inventario, esa segue a ser a única verdade absoluta e innegable. Moitas gracias por acompañarnos nesta viaxe a fondo polas entrañas dun almacén fantasma e vémonos na próxima análise.